A Biblioteca de Chantada organizou para os vindeiros sábados un conxunto de actividades para conmemorar o mes dos libros e o das letras galegas. Estas sesións comezan este sábado cun contacontos e estenderánse ao longo de todo o mes de maio. Este ano, como estamos vendo facendo en anos anteriores, gracias a unha subvención da Xunta de Galicia, que este ano leva por título Ler conta moito, pois podemos levar a cabo na biblioteca e a colaboración, claro, do Concello de Chantada, unha serie de actividades que vamos a facer en sábados, porque o ano pasado resultaronnos moi ben, e os nenos, bueno, durante a semana pois xa teñen as súas actividades de todo o ano, e como nós non podemos periódicamente facer actividades por cuestión de presuposto, pois decidimos facelas en sábados consecutivos. Entón vamos a empezar este sábado, non fixemos unha celebración do Día do Libro, que foi o día 23, porque, eso, máis que nada para non interferir na programación diaria que ten a xente, non? Entonces pasámola este sábado e vamos a ter un contacontos para os nenos. Durante o vindeiro mes, cada sábado terá lugar unha actividade para que nenos e maiores poidan pasar un bo anaco. O sábado seguinte vamos a ter outro contacontos e o seguinte, que é o 11, o sea, vamos a ter 3 sábados consecutivos. O sábado seguinte hai unha actividade especial que a cargo de Xus Herrera, titulada En Cabarza no se olle cantar. É unha actividade especial en castelán, coincidiu aí que a tivemos que meter, a pesar de ser nas letras galegas, pero tivemoslle que facer un oco porque a señora, por problemas da xenda, non podía vir outro día. Entón fixemoslle aí un oco, porque nos parece unha actividade moi interesante e que merecía, que non queríamos perder a oportunidade de traela tamén. E despois saltámonos a Semana das Letras Galegas, porque como caen en venres, ese sábado parecíanos que ao mellor os nenos non o iban a aproveitar como en sábados que non temos aí 3 días festivos, non? Xuntos, entonces pasamos a última actividade de contacontos para o sábado 25 de maio. Entón teremos aí 4 sábados consecutivos, excepto do día 18. Estas actividades son todas para conmemorar o mes dos libros, que sería abril, e o mes das letras, que sería o mes de maio. Pero isto non só será durante este mes, senón que xa están planeadas novas actividades para adultos que se realizarán despois do verán. Estes contacontos son para maiores de 3 anos, excepto a do sábado 11, que é para rapaces maiores de 5 anos, de 5 a 12, máis ben. E despois nós tamén con este programa de Ler conta moito temos outra actividade para adultos, pero esa xa vamos a deixar para despois do verán. É unha actividade que o ano pasado tivemos tamén, vai a vir outra xente de Regueifas, van a vir, o ano pasado viñeron 2 persoas, este ano van a vir outras 2 distintas, pero que o ano pasado gustou tanto que decidimos este ano repetila, con xente distinta, pero repetila. E esa vai ser para adultos. Así que xa saben, teñen unha cita a partir deste sábado na Biblioteca da Vila.